A través dun convenio coa UNED Senior e a Asociación Máis de Tres, o Concello de Porto do Son ofertará formación para maiores. No primeiro cuadrimestre, que arranca en novembro, impartiránse 3 materias. No primeiro cuatrimestre se van a desenvolver cursos de lanoterapia, conservas de alimentos e música tradicional. No segundo cuatrimestre tamén esperamos as propostas dos alumnos e das persoas que se apunten, que eles tamén propoñan temas. Os cursos van dirixidos a maiores de 52 anos que obterán a certificación oficial da UNED. As persoas menores desa idade que queiran participar poden tamén inscribirse optando a unha acreditación oficial por parte do Concello. O curso de conservas terá lugar no Viveiro de Empresas, mentres que o lugar a impartir as outras dúas especialidades está aínda por determinar. E que o curso de música ou de lanoterapia que vai a depender da xente que se xunte nas distintas parroquias para impartilo en un sitio ou en outros. O obxectivo deste programa, xa implantado con éxito en Rianxo e en Lousame, é achegar a formación á poboación que vive no rural. É un pouco pioneira no sentido de achegar a formación, o compartir saberes, que é máis como nos gusta tamén nomealo, non? Agora explicarei por qué, a poboación toda en xeral e concretamente a poboación que vive tamén máis nos núcleos rurais, non? O prezo da inscripción é de 50 € por asignatura, que se impartirán en sesións semanais de 2 horas.